Escoitando con toda a atención e me soou a súa intervención máis a un vendedor de enciclopedias descatalogadas que a unha persoa que faga un análise riguroso de cal é a situación neste momento en que xa a LOCE foi aprobada e o goberno ten está nesa fase de desenvolvemento desta lei. Vostede fixo un novo análise dos artigos da LOCE que aquí xa debatimos, temos a desgracia prácticamente de saber de memoria, pero non falou, non deu conta de cales son as normas, cale o nivel de gasto, cale todo o procedimento de desenvolvemento da LOCE. E falou, eso sí, falou moito de competencias, das competencias do goberno galego. E a verdade, señor conselleiro, é que ao longo deste largo e doloroso proceso de aprobación da LOCE, vostede fixo gala dun patético seguidismo impropio dun goberno que reclame para o seu país en que sea un mínimo de competencias en materia educativa. Se hai algo que define a súa actitude ao fronte desta Consellería de Educación é a súa pasividade, a súa indolencia e a súa cobardía na defensa do ensino galego. Foi vostede o cómplice ideal do ministro Ver, sumiso e acrítico, a maior parte das veces, adulador e servil, sempre que foi necesario, como foi hoxe. E cando digo que vostede foi indolente e insumiso, non o digo porque vostede careza de iniciativa para aplicar as políticas neoliberais no ensino público. Non me malinterprete, pero iso sobra de iniciativa. De feito, vostede foi precursor, verdadeiro precursor da LOCE en moitos dos seus postulados. Vostede anticipouse a LOCE facendo tirar ao lixo milleiros de libros en galego e como consecuencia da aprobación do seu decreto de plurilingüismo, como agora vai facer a LOCE cos cambios obrigados de libros de texto. Vostede anticipouse a LOCE co propio decreto de plurilingüismo, co que vostede xa convertira o noso idioma na lingua estranxeira de Galicia. Anticipouse a LOCE aplicando a segregación do alumnado antes de que a propia norma habilitara tal comportamento. Anticipouse a LOCE e a súa absoluta filosofía mercantilista co repago dos comedores, coa punitiva lei de convivencia, co explotador modelo de FP dual e co peche de escolas do rural, un largo etcétera. Pero cando digo que a vostede se comportou como un fiel lacayo do ministro Ver, é porque en ningún momento ergueu a súa voz diante da chapuceira reforma educativa que ten iniciado este inefable representante da dereita española, que ten concitado mesmo críticas dos propios gobernos autonómicos do Partido Popular, máis non do seu. Calou vostede cando a Alternativa Galega de Esquerda lle pediu neste pleno unha memoria detallada do impacto económico da LOCE en Galicia. E negounos esa información cando preguntamos por estes datos a través do artigo 9. Que é o que tanto os esforzos, señor conselleiro, en agochar? Pero como lle decía, eu non vou a falar hoxe sobre o articulado da LOCE. Me podería producir un prurito cutáneo. Eu, o que vou a falar hoxe é sobre como se está empezando a desenvolver e a aplicar esa norma. Alguns aspectos que considero importantes. Nada dixo vostede. Na presentación do novo Real Decreto de Formación Profesional Básico, o Real Decreto 127/2014, na pasada conferencia sectorial, cando se presentou esa norma xa empaquetada e sen negociar. Unha norma absolutamente caótica e mal articulada, que sufría duras críticas dos conselleiros de moitas comunidades autónomas, mas novamente a súa voz non se escoitou. É claro desaguisado que provocou esta norma que deixa a primeira promoción que curse estes estudos nun lingua académico ante a imposibilidade de acceder a un título en ensino secundario. Polo que diante dese escándalo foi o propio ministro Ben o que tuvo que salir á palestra para anunciar unha norma transitoria que parcheara ese grave erro e ese grave despropósito. Mesmo o Consello de Estado, xa non é que fale Alternativa Galega de Esquerda, o órgano presidido polo mismísimo señor Romai Becaría, calificou de parcial e precipitado o desenvolvemento da formación profesional básica e manifestou a conveniencia de atender a aspectos da formación profesional de xeito máis conxunto para adaptar esta modalidade en ensino no novo marco normativo. O Consello de Estado bota en falta tanto unha valoración referida a como vai afectar a nova norma no abandono escolar como un estudio económico, novamente, un estudo económico
que valor de impacto que esta norma pode ter na realidade social. E vostedes, como sempre, caladiño, caladiño. A maioría das organizacións presentes no Consello Escolar do Estado solicitaron a retirada do Real Decreto 127/2014, entendendo que a súa posta en marcha se configuraba e implicaba unha configuración de FP como unha vía sen saída para o alumnado. Criticouse a redacción caótica e chea de incoherencias, as lagoas legislativas, as contradiccións desta norma como consecuencia, sin dúbida, da prisa e da tramitación acelerada que están a facer na aprobación da LOMCE. Teñen moita prisa porque saben que é unha lei que nace morta e, polo tanto, teñen moita gana de que se aplique canto antes. Calou vostede diante da voz do seu amo Bert cando coñecemos que dos 2.000 millóns de euros comprometidos para o desenvolvemento da FP básica para os próximos 3 anos, tan só se ia contar con 50 millóns para as 17 comunidades autónomas que ia adiantar o Ministerio de Educación. Me quere decir vostede que o Ministerio ten pensado desenvolver a FP básica en Galicia con menos de 3 millóns de euros? Pois é posible que sí, é posible que sí, porque a verdade é que coa FP básica o único que se pretende realizar unha selección cada vez máis temperando o alumnado que ten problemas académicos para dirixilo e redirixilo a unha formación profesional que os encamille a un emprego precario. Pódenos decir entón, o señor conselleiro, os datos de ocupación laboral dos titulados en FP en Galicia? Que nivel de ocupación? Cantos mozos e mozas galegas con título de FP acadan un emprego en Galicia? É saber, eso é o importante. Unha Galicia na que 16.000 mozos e mozas marchan cada ano, un éxodo de 80.000 mozos e mozas en 5 anos. Uns mozos e mozas as que o goberno galego lles propón e lles publicita o vergonzante programa de Job of Your Life, co que son enviados a traballar a Alemania nese FP dual da que vostede tanto se gaba por 500 euros. Esa é a realidade. Señor conselleiro, Galicia perdeu 12.000 autónomos dentro do ano 2009. Eses que vostedes chaman emprendedores, sí, 12.000. E foi no ano 2013 unha das 4 comunidades que perdeu máis cotizantes sobre ese mendo autónomos. Ese é o resultado da súa política educativa e formativa en materia de emprego. Unha política absolutamente fracasada. Pero, eso sí, hai unha cousa que vostede fixo ben e rápido. Fixo vostede unha aplicación inminente da LOMCE. Neso foi moi aplicado. De feito, non tardou nada en publicar o borrador de orden de elección de directores en centros públicos, de acordo co modelo LOMCE, un modelo antidemocrático que cercena a participación da comunidade educativa na vida dos centros. Deso non falou vose. No borrador presentado, vostede reserva xa potestado o goberno, o seu goberno, para seleccionar os directores dos centros públicos. De feito, serán os xefes territoriais os que nomeen a comisión de selección encargada de seleccionar os directores. E a administración se reserva a maioría absoluta nestas comisións de selección. Esa é a súa idea de ensino democrático. Limita a participación da comunidade educativa porque lles molesta a crítica. Molesta lles que a ciudadanía participe nas xestións dos centros e se organizo porque eso é incómodo. Participación, transparencia e sinceridade, señor conselleiro, iso que lle pide a comunidade educativa. Mas vostede mentiu o profesorado CELGA, encargado do aprendizaxe de galego para adultos, e que despois das súas promesas foi despedido por vostedes a semana pasada. Vostede meteu pola porta de atrás a Universidade Privada Católica de San Jorge, propiedade da arquidiócese de Zaragoza e vinculada ao Opus Dei, que agora vai impartir titulacións en Galicia que xa existen no sistema universitario público de Galicia. Por que non defende o ensino en galego e en galego, en Galicia, tal e como ten encomendado por mandato estatutario? Por que? Si non é que de facelo limita. Pero non nos veña aquí a contar milongas. Deixe de preocuparse por asinar convenios educativos con Fenosa nos Perales para impartir idiomas. Deixe de entregar o negocio do libro electrónico ás empresas afins. Por certo, vai a ser Planeta, a empresa adxudicataria dos máis de 7 millóns de euros que vai a mover no seu primeiro ano de negocio. Deixe de espoliar o ensino galego e deféndanos, ainda que soe a canto de esperanza, canto de esperanza sin esperanza, como decía San Pablo, que seguro vostede profesa afinidade con él. Exiximoslle que atenda as necesidades do ensino público galego, porque neste goberno, o pouco que se fai, chega a pelotazo publicitario.